E con este orgallo que está caendo e o cansa que estou, gustaríame descansar un pouco o abrigo. Podes, este é un país libre, digo eu. Grazas. E logo, vostede é de por aquí? Eu nacín, medrei, fixenme ir aquí e... Non vos parece que estes días hai moitos enterros no pobo? Non sei se non haberá outra vez moito COVID. Aunque pensando ben polo COVID non será, que a chea de vaciñas que se puxeron, igual o que é da guerra, non nos invadirían os rusos, non, mira que Putin este non te está moi ben da tixola. Non seas parva, que non ni que Putin, que vai querer Putin de nós? Uns pertudiños, unhas micolinas, unhas filloiñas, como se non tiveramos cousas boas nesta terra. Igual o que hai é fogo de medio, como nin que asegurar ese plan está normal. Miñas horas teñen unha vez case un ano para facer unhas provas no hospital. Caladeo, non vedes que temos compaña. De educación e saudade a esta moza. Hola, que tal? Anda, carne fresca, quero dicir, xente nova. Un placer, señorita. Sei que acaba de chegar, como llegai por aquí? Eu son a periña do Camiño Santiago. E con este orgallo que caía o cansa que estou, parei aquí a descansar. Pois descansar, si que vas a descansar, iso tanto choveu. E vostede adivinha? Non, adivinho non é. O que é parvo. É tan parvo que morreu de amor. Morrer de amor, como nas películas e nas telenovelas, que é romántico. Sería romántico se non fora verdade. Morrer, morreu. Morreu namorado da defunta, que hai baixo xa. Lácido, pero onde estou? Aquí que é isto? Eu son a periña do Camiño Santiago. Eu sei o irmán do meu amor. Mira, filliña, se a xente non vamos deixar de tanta tecnoloxía, Google Maps, Google Maps, Google Maps. Aquí non se chega con Google Maps. Isto é un lugar de repouso eterno. Lácidas, repouso eterno. Eu vexo que cando me preguntaste se era de aquí. Eu nacín, medrei, fixenme ir aquí e morri aquí. Nesta terra, nesta miña terra. Terra onde eu me criei, ortiña que quero tanto figueirinha que plantei. Xa soy o poeta. Non hai noite que non solta algún verso. Se ainda foran seus, menos mal que non te que pagar o copyright. Todos os incultos insensibles, a poesía alimenta o espírito. Espírito a que che venderes, xa che digo eu. Ben, collo o móvil, proba Google Maps e marcho xiña daqui. Que xa descansei da bondo e esta xente está me dando mala espiña. Escoita, eu moi lista non son, pero estás segura de que che trouxo Google Maps? Queda un pouquichiño a falar con nós, mejor que tes que descansar un ratiño máis. Ai, mamaíña, estou empezando a ter medo. Non atopo o meu móvil, debino deixar por aquí. Se non fora que estou desperta, diría que estades todos mortos. Pois vai ser que sí, tes bollo. Estamos todos mortos e ben mortos. Vou che dicir en verso. Aquí están os nosos osos, esperando polos vosos. Veña, máis poeta, como diría a miña avó, outra vaca no millo. Aquí todos somos raros. Mortos non tales, que xa non pareciades a Santa Compaña. Mira, filliña, os tempos cambian. Non vamos ir como no pasado con túnicas, campariñas e cadeas. Mortos sí, pero imos a moda, cada un a súa. E tamén temos normas, non vais pensar que isto é unha anarquía. Non está permitido presentarse con farrapos de carne ferente pegados aos osos. Iso, eu estou brente a miña casa tantos días que cando saí, costame traballo de meter as pernas. Pois eu vou dicir a xiña, aos poucos días do enterramento xa comenzaron os vermes a facerme cóxeros. Que tes? Ainda tes un verme no en das túas pernas. O primeiro que comen os vermes é a truciña. Ai, pero que dis? Que noxo! Non atopo o meu móvil, debino perder por aquí. Vos vístedelo? No. Eu non quero levarte a contraria, pero que tampouco tes cartos ni tarxeta de crédito. Pensa un pouco, rapaza. Para que vas querer os cartos aquí? Eu son a periña do Camiño Santiago. Eu teño o Maps do meu móvil. E querías descansar, non? Pois vais descansar, che, descanso eterno. Que razón tes? Dis verdades como peneu. Xa sei como me pasa. Estou nun pesadelo. Se estiverades mortos, de seguro me chuparades o sangue ou me darías unha chantada no pescozo. Mira, muller, isto non é nin Walking Dead nin Stranger Things, nin tampouco somos un mapos de crepúsculo. Pensa un pouco, rapaza, que é o último que recordas antes de chegar aquí? Será que estou morta? Efectivamente.